Boas. Creo que me escoitades, perdonade que tardara un pouquiño agora en comezar o directo, botouse má tarde en riba, estiven aí apapando de domingo. Vamos a poñer a nosa musiquiña de sempre. Para os que sexades novos nestes directos, o que facemos é unha lectura, digamos que das enerxías do mes, a través de 3 libros, abrindos ao azar. O primeiro dos libros é o Dicionario de Lingua Galega de Obradoiro Santillana, que é o meu dicionario escolar. Vale? Por suposto, a Biblia, que é un libro que se utilizou moi tradicionalmente neste tipo de adiviñación, sobre todo a parte dos salmos, pero aquí utilizamos a Biblia completa. E, finalmente, a Ilíada de Homero. Pero antes de comezar, quería facer un par de avisos, algúns xa os sabedes, os da canle xa os sabedes, pero teño que baixar o ritmo de directos durante un tempo porque, bueno, cousas da vida, período de adaptación a novos ritmos, nada grave, pero teño que adaptar de novo ritmos dos directos, non? A vida. Isto é o que ten non ser unha superinfluencer pagada. Boas tardes a Moura Bella, boas tardes Xavier Veiga. Nada, imos comezar. Si que fixemos tamén, vou vos contar que é o que estou tomando porque sei que alguén me vai preguntar e é un Earl Grey, porque nesta casa somos así moi British ás veces. Xa vos aviso que eu teño un problema coa teína que para min é como xogar a ruleta rusa. Ás veces séntame moi ben, espabilame, e outras veces dame moitísimo sono, pero que estou abusando do café. Eu moitos vicios non teño, pero as pipas e o café pétenme. Eso, que queredes que faga? Vou quitar isto, vou poñer en entra. Así que, nada, moitas gracias por estar, moitas gracias por vir a este directo. E tamén vou vos contar que, para comezar a lectura das enerxías de marzo, sempre comezamos polo Dicionario de Lingua Galega, que é que nos dá a palabra clave, e despois artellamos todo o resto. Hoxe non teño o Lenormand comigo, polo tanto, por certo, vou ter que sacar a baralla Fournier, que é tipo Marsella, vale? Así que teño as cartas de Marsella, tipo tarot de Marsella por aquí. Xa sei que a nomenclatura é eso, pero bueno, para entendernos, é o de Kuan Yin, que tamén é o clásico para cerrar as lecturas. Así que, nada, poñemos o dicionario, sabedes que eu pecho os ollos e dou un par de voltas para non saber por que parte estou. E agora, a donde caia. Bueno, variamos un poquinho as páxinas tamén. Resistencia. Palabra interesante. Resistencia. Acción de resistir ou resistirse. Capacidade para resistir grandes esforzos ou situacións de perigo. Ten moita resistencia fronte ao frío. Sinónimo, forza ou aguante. Outra acepción, actitude de resistirse a facer algo. Sinónimo como oposición ou rendición. Forza que se opón ao movimento dunha persoa ou máquina. É elemento dun mecanismo ou un circuito eléctrico polo que pasa con dificultade a corrente, producindo xeralmente calor. Non unha palabra interesante, resistencia, porque ademais xa vedes que nestas acepcións hai certa ambivalencia da palabra. Deu a memoria, ás veces intento comezar estes directos de bibliomancia con un pouquiño de astroloxía, pero sabes que non é o meu forte. Pero ao ler a palabra resistencia, recordei que hai moitísimos memes últimamente sobre os planetas que están en retrógrado ou que van a empezar a retrogradar neste mes, que ademais se producen algúns eclipses.
Outra cousa a aclarar é que os eclipses astrolóxicos non son o mesmo que os astronómicos. Ás veces coinciden, outras veces teño entendido que non. Vale, entón, cando en astroloxía se fala de período de eclipses, non é exactamente eclipses astronómicos, porque sei que hai xente que se lea con eso, tamén eu, pero bueno, a aclaración había que facela. Entonces, nesta época, porque eu xa me decatei outros anos, que nesta época adoita haber moitos memes de Dios mío, vai arder o mundo, vai ser a apocalipse, non vamos resistir marzo, bla, bla, bla. Entonces, por iso faime gracia a palabra resistencia, que vou apuntar, sabes que sempre tomo nota porque despois supónse que eu escribo as lecturas bibliománticas no blog, supónse, porque levo sen facelo desde fin de ano. Bueno, non pasa nada, vos queredesme igual. De todos os xeitos, marzo é un mes tamén curioso no refraneiro, non? Porque se supón que é un mes tolo, un mes de clima bastante tolo. De feito, estamos a ter un clima bastante tolo. Creo que iso tamén afecta a maneira en que percibimos as enerxías e nos comportamos en marzo, tamén tradicionalmente polas levas, polo inicio das campañas militares xa moi de antigo, inicio tamén do curso legal, bueno, en fin, marzo é un mes curioso. Por suposto, cara finais de marzo, non? Entramos xa na primavera, estamos nos a aproximar ao equinoccio. Pero non vou falar diso porque estou segura de que xa estades saturadísimos de todas as publicacións que se fan durante o período do Entroido sobre os ciclos anuais, o reflorecemento da terra, o ter que espertala cos ruidos e coa alegría do Entroido e todo iso. E toda esa xente que se esquece de que entre a idade dourada do paganismo e as religións precristianas e a época actual, hai séculos de cristianismo consolidando tamén unha simboloxía, unha lectura sobre este período de Entroido e Coresma. Digo, bueno, era un apunte que tiña que facer, como non fixen as bravas, pois está ben facelo tamén aquí. Entonces, resistencia, pero en que sentido? No sentido de resistirnos a facer algo que queremos facer ou de resistir os embates da vida cotiá que nos van facer sentir débiles. Vais nos facer marzo un mes longo. Eu intuo que sí, isto é a miña intuición, pero non podo ler máis aí, así que imos pasar directamente á Biblia. Sabedes que vos podedes facer comentarios e interpretacións no chat, non teño ningún problema. Resistencia. Tamén marzo é o mes, tería que ser o mes de loita obreira, porque onte foi 8 de marzo, Día da Muller, supostamente da Muller Traballadora, pero xa se perdeu todo, e despois teríamos o San Xosé Obreiro, non? Así que tamén é o mes, tería que ser o mes das loitas obreiras, pero é da resistencia contra o sistema, se queremos ser antisistemas. Iso xa queda a escolla de cada un. Imos á Biblia. A Biblia é un pouco difícil de... xa aviso, ás veces ten pasaxes un pouco difíciles de interpretar porque non son experta bíblica, non a coñezo de pe a pa, entonces hai veces nas que as interpretacións se me complican, por iso tamén requiro da vosa axuda no chat. Como no caso do diccionario, collo o pechar os ollos e darlle unhas voltiñas. A época é o cantar dos cantares.
Cantar dos Cantares, 46, Deus protector do seu povo, versículo 11. Cesade e recoñecede que eu son Deus, excelso entre as xentes, exaltado na terra. Yahvé dos exércitos está con nosotros, o Deus de Jacob é a nosa cidadela. E isto no contexto de resistencia. Non sei moi ben como lelo. O sea, o versículo, se lemos máis, o sea, cae no versículo 11, vale, pero se lemos a partir do versículo 10, diría, el é quen fai cesar a guerra ata os confins da terra, el rompe o arco, troncha a lanza e fai arder os escudos do lume. Entonces eu entendería que esta resistencia é contra os avatares da vida diaria que nos fan parecer o mellor cansos, que xa non podemos máis, que dicimos, Dios, isto todo que se me está presentando este mes. Pois a cuestión é resistir, porque os arcos romperán, tronzaránse as lanzas. Nós, na nosa cidadela, no que temos que estar firmes na nosa crenza. Cando digo firmes na nosa crenza, non me refiro a crenza religiosa, que tamén é cada un na súa crenza. Firmes na nosa crenza, refírome a, pois, por exemplo, imaginemos que hai un conflicto de traballo onde vos tedes unha visión e hai outra parte que ten outra visión, manternos firmes na nosa posición. Sería algo así, porque ao final todo se resolverá ao noso favor. O que non podemos é ceder. É dicir, é un momento de resistir con todas as nosas forzas e ter fe en nos mesmos. Iso quería decir. Vale, vou apuntar. Tamén fun caer nun dos cantares máis aburridos de todo o libro do Cantar dos Cantares. Boa tarde, Tais, que tal? Alegro moito de verte, que había moito que non sabíamos de ti. Desapareceu-nos das redes. Cantar dos Cantares 46, a palabra clave que saliu no dicionario é resistencia, Tais. E o versículo que non que fun caer no Cantar dos Cantares é o versículo, perdón, canto 46, versículo 11, cesade recoñecede que eu son Deus, o cal interpreto como sumado ao versículo 10, o anterior, el é quen rompe o arco e troncha a lanza, o cal interpreto con que debemos agarrarnos a nosa fe, resistir a nosa cidadela interior. É dicir, que aí donde creemos que temos a razón, probablemente teremos que manternos firmes nesa crenza. Vale. A resistencia aí sería a capacidade de continuar. Efectivamente. Camura, bella interpreta esa resistencia así que dixen efectivamente, logo apuntei, iba a dicir que é como unha resistencia un pouco activa, non só plantarse e aguantar, senón tamén require un pouco da nosa, pois iso, da capacidade de continuar, da nosa tamén actividade. Imos á Ilíada. A
A Ilíada é un libro moi belicoso, cousa que xa comprobamos moitas veces nesta bibliomancia, pero que sempre nos axuda, porque sempre aparece unha deidade por aí a botar a man tamén. Poñedme no chat se vos sodes máis de... Vos sodes Team Aquiles ou sodes Team Héctor? Como sempre, pechamos os ollos para non saber exactamente por que parte do libro estou. E variando un pouquiño, porque como son libros velliños, teñen xa os seus vicios, entón hai que marear un pouco as páxinas. Bueno, fun caer ao canto 18. Ya, estaba a punto de ver pues, XV 3 palitos. Canto 18. Fala Polidamante. Polidamante, que agora mesmo non me acordo quen era, pero bueno, Polidamante nunha conversa con Iris, parece. Pensadlo ben, amigos, pois eu exhorto-vos a volver á cidade en vez de guardar a divina aurora na chaira, xunto ás naves, e tan afastados do muro como a presente nos atopamos. Mellor leo puro en castelán, que estou facendo os esforzos. A ver, ben. Isto, por certo, non se fai con unha estrella. Isto de deixar a bolsiña dentro do té mentras se toma, non se fai. Non me sexan os animais. Pensadlo bien, amigos, pues yo os exhorto a volver a la ciudad en vez de aguardar a la divina aurora en la llanura, junto a las naves, y tan lejos del muro como al presente los hallamos. Mientras ese hombre estuvo irritado con el divino Agamenón, fue más fácil combatir contra los aqueos, y también yo gustaba de pernoctar junto a las veleras naves, esperando que acabaríamos tomando los corvos bajeles. Ahora temo mucho al Pélida, de pies ligeros, que con su ánimo arrogante no se contentará con quedarse en la llanura, donde teucros y aqueos sostienen el furor de Ares, sino que luchará para apoderarse de la ciudad y de las mujeres. Volvamos a la población. Seguid mi consejo, antes de que ocurra lo que voy a decir. La noche inmortal ha detenido al Pélida de pies ligeros, pero si mañana nos acomete armado y nos encuentra aquí, conoceréis quién es. Y llegará gozoso la sagrada Ilión el que logre escapar, pues a muchos de los troyanos se los comerán los perros y los buitres. Ojalá que tal noticia nunca llegue a mis oídos. Sí, aunque estéis afligidos, seguís mi consejo. Tendremos el ejército reunido en el ágora durante la noche, pues la ciudad queda defendida por las torres y las altas puertas con sus tablas grandes, labradas sólidamente unidas. Por la mañana, al apuntar la aurora, subiremos armados a las torres y si aquel viniere de las naves a combatir con nosotros al pie del muro, peor para él, pues habrá de volverse después de cansar a los caballos, de erguido el cuello, con carreras de todas clases, llevando los errantes en torno de la ciudad, pero no tendrá ánimo para entrar en ella y nunca podrá destruirla. Antes se lo comerán los veloces perros. Polidamante con Héctor, sí. Eu non son de Héctor nin de Aquiles, prefiro observares desde fora de a mura bella como os deuses, ainda que había deixes que interveñen. Pois eu creo que esta exhortación de Polidamante dixen que estaba falando con Iris, porque Iris aparece antes, pero logo intervén Héctor que Polidamante, non me place o que propós de volver á cidade e encerrarnos nela, e aún non vos cansades de vivir dentro dos muros. É dicir, eu creo que isto que nos saliu de Polidamante vai moi en consonancia coa resistencia. En plan de, mira, é mellor facer replegue de forzas, pero unhas forzas activas, como dicía Moura Bella antes, porque aquí Polidamante di, mira, vamos pasar a noite agora, que vai estar a cidade defendida, e pola mañá vamos subir as torres, e este que nos vai vir tocar as narices,
non vai entrar na cidade porque non lle imos deixar. Entonces, outra vez esa idea de resistencia, a resistencia dos Dilión, non? Ante o embate e ante a presencia outra vez en combate do arrogante Aquiles. Xa sabedes que sempre me fascinou esta santidade cultural que hai por Aquiles cando é un pesado egocéntrico, Dios mío, é que se insoportable un día. Eu son máis Team Héctor. Pero bueno, tamén está mellor mirar dende lonxe, como di a Moura Beza. Entón, vou apuntar, gustoume porque non tive que facer máis esforzo. Que, sí, todo require resistencia. Canto 18. Tamén o interpreto así un pouco, xa entre risas, un pouco plan de, mira, que me destedes moito por saco estes meses que van de ano, que tampouco é moito, estades todos moi pesados. Eu voume meter ao meu. E aquí vou seguir pacientemente, logo xa cando vos cansedes, xa si eso xa sai outra vez. Isto ven así como interpretación un pouco máis lixeira, porque a veces é verdade que a xente está... Hai épocas no ano no que a xente está especialmente repugnante. É dicir, Dios, ou me vou vivir ao medio do monte ou me meto aquí na casa non saio nun mes. Sendo que cando a xente está especialmente repugnante, probablemente nós mesmos tamén estamos especialmente repugnantes. Ou non, depende. Moi ben, entonces, ata aquí a lectura bibliomántica, é dicir, a través dos libros, pero sabedes que nos quedan 2 oráculos máis. Non quería usar esta baralla, porque esta é a miña. A que uso para mí. Pero non pasa nada, vou a compartir. Entón, deixademe facer a escolla. Vou facer só arcanos maiores, vale? Porque, máis que nada, porque non teño moito espacio. Algún día, cando arranxe o lugar no que fago os directos e poñer a cámara cenital sobre a mesa, entón podo facer tiradas máis tal, pero agora mesmo teño un espacio de 20 centímetros entre o ordenador, vale, entre o ordenador e que é onde estou aquí un pouco comprimida sacando os libros e tal, por iso ben mellor facer tiradas de arcanos, ou mellor 3 arcanos, sería correcto. Tolo. A justicia, un cabo. Está poniendo as sotas, como teño que abrir para mi madre. Mago. Cabalo de ouros, estrela, templanza, iso, vale. Las 7, 8, 19, 20. ¿Cómo que 20? Faltan aquí. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Pasei algún por alto. Sei que vos estades a aburrir, xa sei que vos estades a aburrir. Podedes seguir pensando preguntas se queredes facer alguna pregunta ou tal. Ai, mira, o ermitaño, por favor. Como podes saltar o ermitaño? O ermitaño, que é o arcano deste ano, en Bradio. Por certo que o rei, xa que estou aquí seleccionando, o rei de copas desta baralla faime moita gracia porque ten como un sombreiro de ala ancha con unha coroa, pero é que eu cando o vexo a mí parece que ten como unhas orellas de burro. Nada que ver, xa o sei, pero pareceu. Cando o vexo así de longe sempre vexo sen orellas de burro. Sí. Ui, a morte, vale. 20, 21, 22, vale, xa está. Aquí os atacos. Copas para as xanis, adiós, que me faltaban. Sí que parece. Vale, entón non estou tola. Sí que ten como unhas orellas de burro. Bien. Vou facer unha tirada de 3 arcanos para completar a lectura de marzo, vale? A sacerdotisa, o sol e a templanza. Sacerdotisa, sol e templanza. Que interesante. Interesante como interpretamos a existencia. Bueno, diría. Que o noso saber interior e as nosas aprendizaxes ata aquí nos levan á consecución dos obxectivos, pero todo iso con paciencia. Con paciencia, con calma e con equilibrio. A verdade é que esta carta, neste contexto de resistencia, pareceme bastante axeitada, non sei vos como vedes. Pero sí que diría que todo se resolve a través dese coñecemento interior, de manternos firmes no que coñecemos, no que sabemos que de verdade está ben, e transmitilo ou aguantalo con equilibrio, paciencia, é dicir, templanza. Non sei como vedes. Mentras me ides contando no chat, vou ir a contar. Os arcanos están oito. Están todos señoras. Pois tamén é verdade.
iba a subir, bueno, non prometo, pero tiña intención algún día de escribir algo sobre o blog, no blog, agora que tal fixo este comentario de os hermanos están co 8M. En Bulgaria, o 1 de marzo, en realidade, durante todo o mes de marzo, regálase sobre todo a mulleres, pero en realidade tamén aos amigos, irmáns, familiares, xente a que lle queiras ben, regálanse unhas pulseiras brancas e vermellas ou un conxunto de 2 bonequiños, o home branco e a muller con máis predominancia de vermello, que se chama Asmaritsia, de Baba Marta, da Boa Marzo. E veñen a simbolizar, hai moitas teorías sobre o que simbolizan, pero é como para desexar fortuna, abundancia, felicidade. A idea é poñer, por exemplo, esa pulseira e quitala cando vexas a primeira árbore a bromar, e deixar esa pulseira colgada na árbore, ou deixar eses bonequiños tipo pompón tamén colgados da árbore. Así que en Bulgaria, durante o mes de marzo, vense moitísimas árbores con estas pulseiras ou con estas bonequiñas. E tamén a outro dito é que tes que guardar a pulseira ata que ves unha cegoña. A cegoña, pois, deixa a pulseira xa colgando dun árbore. Non se sabe moi ben como comezou esta tradición, hai varias teorías, hai tempo que pode haber un vínculo cos misterios de Eleusis, porque en algún lugar, que ando buscando que lugar, que non atopei a fonte directa, vale? Non atopei a fonte original directa. Dice que nos misterios de Eleusis, os devotos, logo de atravesar a ponte, ataban un fío de lá, crocos, ou croque, a man e ao pé. Creo que falamos tamén nun simbolicor pola palabra croque, que se traduce normalmente como vermello, pero que podería ser máis tirando a púrpura. Lembremos a aurora crocopeplos, a aurora de vestido avermellado, pero que tamén podería ser purpúreo. Non sei, claro, vinculano con algunha tradición Asia e tal, pero o esto dos fíos vermellos tamén o atopamos na India, por exemplo. Isto de os atanos están co 8M facendo as lecturas de marzo e que me tais, pois lembroume esta tradición búlgara un pouco vinculada co feminino e tamén vinculada con unha cousa que non adoito ver mencionada, pero é bastante importante en certos países, que é a época de desxer. Vale, entonces, eu teño a teoría, pero ningunha proba de que tamén parte dos desfiles de Entroido, estas cousas que hai toda a Europa, de que dun pobo se pasa a outro, disfrazados de bestias e animais e facendo ruído. Eu creo que algo ten que ver con abrir os camiños despois do deseo, pero non teño probas. Ninguna. E tampouco vin que ningún antropólogo dixera, pero a mí parece bastante lógico tamén celebrar os primeiros agromos, non? Cando comeza a irse esa capa. Claro, nós non somos conscientes porque nós vivimos nun lugar onde non sabemos o que é ter 6 meses de xeo ao ano. Bueno, 6 meses igual exagerei, pero 4 ou 5 sí. E non poder ir ao pobo veciño durante a mellor 2 meses ou 3, que están os camiños pechados ou intransitables ou que se deixan de transitar tanto por obvias razóns. Iso ten que ser importante porque deixan a cultura de algún xeito. En Albania é o 14 por mor do antigo calendario xuliano.
Espera, é que acabo de colapsar un pouco. Porque nós celebramos o 8 de marzo. A ver, o 8 de marzo ainda publicou Ai, eres a Moura Bella. En algo, pero nós xa o celebramos o 8 de marzo e no calendario xuliano da... O sea, non ten que ver coa revolución do pan de Rusia. E iso era o 23 de... Non, o sea, era... Que data foi de febreiro? Que se o trasposa ao calendario gregoriano é o 8 de marzo. Pero en Albania ainda lle deron unha volta máis. Bueno, colapsei un pouco cos cálculos, porque eu as matemáticas, os cálculos, os días e os calendarios moi mal. Bien, pois para ir rematando, se non tedes máis preguntas, porque aquí en leime vou sacar a nosa carta de Kuan Yin. Kuan Yin Avalokitesvara, porque moi ben apuntado tamén por a Moura Bella, que aquí hai cousas tamén de Avalokitesvara, non? Como citan a mí. Creo que a tradición tamén é hai outros países semellantes. Sí, imagino que sí, imagino que sí. O sea, que eu mencionei de Bulgaria porque cando traballei en logística había choferes búlgaros na empresa e un ano deixáronnos as pulseiriñas. Entonces, como que sei de primeira man que ali é así. De outros países, pois non o sei, pero é cuestión de investigar. Sería moi raro, non, que o haxa en Bulgaria que non o haxa nos países veciños. O 14 de agora era o... Ah, claro. Ah, claro, xa entendín, xa entendín. Vale. A cartiña de Kuan Yin chamase Monte Meru. Cando che custa progresar espiritualmente e alcanzar niveis superiores de conciencia cariñosa, chámame. Vou a revertir a tendencia negativa e guiareite ao terreo espiritual superior ao que pertences. Que no contexto este de resistencia para buscarlle un sentido a todo, eu creo que tamén é un pouco resistirse a esa negatividade que ás veces, tan riquiña como sempre ditais, resistirnos a esa negatividade que nos impregna ás veces, volver un pouco a esas crenzas firmes que temos, a esa fe, como vos dixen antes, fe nun sentido amplo, non no sentido religioso divino, senón que eu creo firmemente nisto e por isto vou a loitar ou nisto me vou a manter ante as adversidades que veñen. Entonces, creo que poderíamos tomar un pouco por aí. O que pasa é que esta carta tamén ten unha cousa interesante isto para a reflexión, porque eu son unha persoa eu son unha persoa con moitas tendencias negativas cara a min mesma. Moi tirante a melancolía, como boa capricorniana que son. Entonces, cando te costa progresar espiritualmente ou cando te costa calquera outra cousa e entras nese círculo vicioso de negatividade donde non és capaz de avanzar, sí que creo que é importante ter atenderlle a este cariñosa chámame, que eu interpreto como ter algo que sexa sempre un pouco a túa áncora de recordatorio de que podes. Non sei explicárvelo, porque cada persoa ten
ese lugar reconfortante ao que acudir na que se sinte seguro e estable e dis, a ver, se podo facer isto ou isto fun en algún momento, pois con isto para adiante tamén podo tirar. E creo que é moi importante ter como esas áncoras. Agora mesmo non sei, porque eu non sei dicirvos cal sería a miña, pero mellor cando tive moitos períodos así de negatividade, pois cando me poñía a tecer, pois todo se disolvía ao meu redor e cando remataba de tecer, dicía, fixen algo ben coas miñas mans, e igual que isto podo facer moitas outras cousas. Ou cando hai moito balbordo mental, todos temos algo ao que ir donde ese ruído se disolve un pouquiño e podemos pensar con máis claridade e xa nos sentimos un pouco máis tranquilos, aínda que a incertidume dos avatares da vida sempre vai a estar aí, pero que dis, bueno, a ver, podes. Non sei se me entendedes, porque é como moi abstracto, eu non sei concretizando máis tampouco. Sei que eu teño esas áncoras, pero se me pedides que volas enumere agora mesmo concretamente, non poido. Pero tamén sei que é importante telas. E agora sí, rematadas as lecturas das enerxías de marzo, sabedes que sempre vos deixo un tempiño, pois se queredes que vos saque algún tipo de carta, pois podedes pedir 3 arcanos de marzo, 3 arcanos do mazo de Marsella, ou podes pedir unha cartiña de Kuan Yin. Lavei a taza moitas veces, pero o precio non sale. Está aí todo pasando. Aquí unha amosando as vergüenzas. Tais, non queres carta de Kuan Yin, é que sempre quere unha. Pareceme raro que non me pida. Trato como autotratarse con algo máis de compaixón e alumiño, que ás veces tratámonos peor que os demais. Sí, é certo, é certo. Nós mesmos somos os nosos peores críticos, pero os peores. E internamente moitas veces falámonos de maneiras que non consentiríamos que nos tratara así calquera outra persoa. Nós con nós mesmos facémolo. Eu comigo mesma fago moitísimo, constantemente. É unha cousa... Veña, que necesites saber de Kuan Yin, sac? Esto. Mira, saltoume esta do mazo, vale. Destino. Coñezo o camiño que te satisfará por completo durante a túa viaxe. Deixa que a miña prudente navigación te calme, te tranquilice, ten fé. Lograrás o que buscas. Unha carta moi bonita. Bueno, se non hai máis peticións polo chat, creo que chegamos ata aquí coa bibliomancia e coa cartomancia. Vémonos en próximos directos bibliománticos. Como veis? Pois xa temos áncora e a rosa dos 10. Bueno, os que chegastedes tarde ou os que chegastedes non tarde, senón no medio directo, non escoitastedes xusto ao principio, teño que parar un pouquiño de facer directos por un cambio de ritmo na miña vida. Ainda non vou contar máis, pero bueno, teño que baixar o ritmo de directos, pero os de bibliomancia non quero faltar, estes gustan moitísimo, disfrutos moitísimo. Bueno, de simbolicor tamén, pero lévame máis tempo preparalos, vale? E ando un pouco xusta de tempo.
Entonces, os de bibliomancia paso pipa, prometo avisarvos con un pouquiño máis de antelación para o próximo. Xa sei que eu paso promesas tal, pero sí que vou intentalo. Sí que vou intentalo. Nada, vémonos, sí que non vai ser directos polas noites, porque supoño que Fanny nos aproveitarei nas fines de semana, entonces imos vendo. Moitas gracias por estar, moitas gracias por apoio, moitas gracias por participar e sabedes que calquer cousa podedes me escribir por todas as redes.